Para min a cultura mellora a vida. Son Sara Fraga Pérez, estudiei Historia, pero hoxe en día dedícome a mediación cultural. Estas cousas que son difíciles de explicarlle a túa avoa, traballo en espazos museísticos ou arquivos, estando no medio, entre o que consideramos cultura e os espazos que son a casa desta e as persoas que queren desfrutar dela, pero a mí sempre me gusta que sexa dunha maneira lúdica, digamos. A cultura é un termo moi amplo. A miña profe de pandeireta dixéranos, preguntando que era o folclore, dixo que era como Dios que está en todas partes. Para min, as maneiras de facer, como invertimos o tempo aquí, a que nos dedicamos, pois eso, no noso tempo libre e no tempo que temos que traballar. Eu nunca penso que a persoa ca que falo sabe menos que eu. Sempre vou máis a facer preguntas, porque ti sempre podes ver cousas distintas a min do que aquí temos exposto. Un artista fai unha obra e unha peza, iso é froito dun contexto. Entón, pois para ti é unha realidade, pero para min eu vivo dunha maneira distinta. Bueno, eu son millennial, son pois unha rapaza que naceu nos 90, pero realmente eu creo que a visión que temos a nosa xeración da cultura bebe moito da maneira de ver a cultura dos renovadores, que era ter raíces no lugar de onde somos, pero mirar sempre ao campo internacional, poder beber desas linguaxes, pero sempre falar de nós, do que nos preocupa. Sempre me interesa unha cultura que teña raíces no territorio, na que poidamos falar co veciño, que cree comunidade, que lime moitas veces esas asperezas sociais, que sexa unha cultura máis comunitaria que máis unha alta cultura. Si estamos nunha sobremesa dunha xuntanza veciñal, pois eu igual non teño as mesmas ideas que o meu veciño, podo ter un problema da convivencia con el, pero si despois nos poñemos a cantar xunto calquera canción tradicional na sobremesa, eso sempre vai facer que a vida sexa máis agradable. Non é algo que che explican, pois a miña veciña de 80 anos tamén sabe de cultura, pero ten a súa propia cultura. Aquí, pois, porque este nunha vitrina non é máis que a outra.